Máis de 90 prazas de Galicia participan na campaña Quere o teu mercado, entre elas a de Noia, que acollerá unha serie de actividades para dinamizar estas instalacións, apelando á calidade e proximidade que supón mercar nas prazas de abastos. Cada unha campaña que a nivel galego se está a celebrar en máis de 95 mercados e a nivel internacional pois en máis de 30 países de todos os continentes, cun único mensaxe común, que compra no teu mercado local, compra o teu veciño, inviste na túa cidade, inviste na túa vila, porque iso xera emprego, porque ademais ten un carácter máis calidade, máis saudable, porque é o produto que está máis cerca do chamado quilómetro cero, e, polo tanto, facer que a poboación se sensibilice con esa compra de proximidade, con esa compra na nosa localidade. Ademais do reparto de material promocional, degustacións gastronómicas ou actuacións musicais, este sábado, Día do Mercado, desenvolverase un obradoiro de muiños de vento para os máis cativos. A participación nesta campaña é tan só un paso dos moitos dados pola Xunta para promover a excelencia dos mercados galegos. Entre eles, vende habilitar unha nova liña de axudas, ás que tamén optará Noia, para que os concellos poidan mellorar estas instalacións. Unha reforma da Praza de Abastos, unha reforma integral, ambiciosa, buscando que este mercado pois, se convirta nun mercado excelente e, sobre todo, buscando un enfoque futuro que permita que esta plaza siga sendo dinámica, recollendo tamén as opinións dos distintos comerciantes e dos distintos placeiros e colaborando pois, ca Dirección Xeral na búsqueda e na elaboración dese proxecto que de resposta, digamos, ás demandas dos veciños de Noia e tamén a aqueles visitantes que entenden que a Praza de Abastos de Noia pois, é un reclamo turístico tamén, aparte de un reclamo comercial, encadrado dentro do casco histórico.